Familia, ¿qué? Estamos que nos andamos. Ya verás, oye, una receita. Buah, qué receita teño. Espera, un segundiño. Ahí, vamos, viste qué modernidad. No hay pomo, no hay nada en esas alacenas. Es como un imán, una historia rara. Y mira lo que teño por aquí. Un poquichiño tamén de loureiro que se me acaba de acordar. Meus compañeros, cando fago estas cousas, din, pero que fai? Pero onde vai? Que? Pouco de loureiro que dixen, hoxe, nesta receita galega non o seguinte, sobre todo das Rías Baixas, hai que ter sí ou sí. Moi bons días a todos os das Rías Baixas e os das Altas, os do centro, os do medio e os de todos os lados, vale, os de esquerdas, os de dereitas, a todos os de centro tamén, porque estamos no Estachebó e toca caldeirada de raya. Así que, mirade, que pouquiña cousa e que receita tan elaborada así con mimo das aboas e que boa está. Digo-vos unha cousa, as mellores caldeiradas que comí na miña vida fixo sempre miña nai, mellor que a min, e non é máis que cocer peixe. Pero cocer peixe será para todo o mundo igual. Pois non, miña nai e miña sogra, por certo, eu bico tamén para sogra porque pois dicimos que as sogras son non sei que, outra historia, outra máquina facendo no peixe cocido. Non sei que teñen, pero fano ben. Mirade por aquí, rapidamente. Un pouquichiño de unto, ben galego, un pouco de pemento, ten que ser unha caldeirada, ten que ter unha allada, así que allo, algo de perexil, se queremos adornar, uns chícharos, unha cebola, loureiro, patacas e a nosa raya. Ai, Lidia, moi bons días. Como andamos, Iván? Ai, como vamos a andar, cos pés. Como vou andar, cos pés? A ver, ti, pero ti non sei como contas. Ti tes un conto. Vale, conto teño, pero teño unha receita primeiro de todos. Estaba aquí a falar un pouco das historias que teñen as caldeiradas e que teñen as aboas, as nais, a xente dantes cocendo no peixe. Porque hoxe temos unha caldeirada de raya, que moitas veces, por aí, cando vas fora, raya a galega. A galega, a galega, claro. Por que a galega? Isto é unha cousa moi interesante, porque é algo que sempre leva unha allada. Allada que quero despois preguntarche un pouco, pois, que pensas dela por ese aceitinho que sempre pregamos aceite do bo, vale? Que aquí faltaría ese aceite de oliva, pero que sempre temos no outro lado. E sobre todo porque din por aí que é a sangre dos galegos. É dicir, sí que é certo que os galegos non son moito de botar especias, verdad? Que xa falamos nalgún programa, non? Loureiro, pemento, e xa está. E xa está, vale? De feito, incluso o pemento, non é o típico pemento deste que agora xa da vera, non? Que tal, non, non. Porque se está fumado, ten bastante máis potencia de sabor. Normalmente era un pemento en pó de Murcia que viña con moito menos sabor. Esa é a allada tradicional de todas. Se queremos falar de tradición, se veden é certo que hai moitos cociñeiros agora que poden facer incluso espumas de allada, unha pataca con allada, o polvo aurousana, Dios mío, que é tamén cun pouco de esa allada e tal, con ese pemento, ese allo, ese aceite, que nos hoxe imos meter, ademais, un chisco de unto. Pero, bueno, o primeiro que vou a facer é coller un chisco de auga. Vou poñer tamén por aquí esa tixola, porque para min algo esencial facendo unha allada. Despois vou te preguntar cal son os teus platos tradicionais e tal que máis te gusta. E moito pregunta sempre, todo queres saber. E ti tamén preguntas a mim. Deixame coller un pouquichiño de auga, porque ao final cocer peixe non é máis que ferver, vale? Nun pouco de auga e tirar millas. E aquí, ademais, fais unha cousa moi interesante para min, que é que queda un caldiño espectacular que eu, a veces, incluso emprego. Vale, sí, agora falamos, vou explicar un pouco eso, viña. Vou meter por aquí este chisco de auga, se despois preciso un pouco máis, porque, ademais, non preciso simplemente inundar, eso sí, as patacas, pero despois a raya, non, que imos traballar con ela e falar dela. Así que nós, o que facemos é o seguinte, poñer isto por aquí, botamos de lume, imos esperar rapidamente a que le meta un fervor e botamos as pataquiñas. E mentras vamos a confeitar o allo. Por que falo de confeitar e por que falamos un pouco disso? Pasas máis patacas. Hoxe non che vou fazer traballar moito, veña, veña. Pois non me aburro. Vas ter sorte. Hoxe as patacas, porque así vou falando e ti vasme. Vou che facer unha serie de preguntas e vamos vendo como vai a historia. Primeiro,
O primeiro que quero saber eu, porque vai haber máis preguntas, xa verás. Gústanche as receitas tradicionales galegas? Porque eu xa sei que che gusta moito o picante, o coandro, e a comida pois asiática, tailandesa, mexicana. A ver, contame. Me vas coñecendo. Vale. A ver, non vou negar que me encanta a cocina internacional, non? Sí? Pero pues, hai platos galegos que me encantan tamén. Vale. Por exemplo, a ver, o platos caldo. Galegos que o caldo. O caldo é dos meus platos preferidos. E o lacón con grelos, é dicir, son dos platos galegos que a mí me encantan. Con verduras, como non. Vale, vale, pero escoita, ben, pero lacón con grelos. Así que comes lacón. Como lacón? É que me pararon pola calle, dixeronme que ti solo comías verduras. Va, vamos a ver, comer verduras non quita de comer outras cousas, o que? ¿Ves? Pasa que o lacón vai acompañado de verduras. Non me facías caso que che dixen. Que esta rapaza come de todo, facedme caso, come chorizo, come xamón, que hai moita xente que me está a dicir que, ai, mi má presa, a rapaza non deberá comer carne. Bueno. Carne, peixe, gusta o bacallao. E a raya, gusta a raya. Mira, a raya, ademais, sabes que vai moi ben. Veixo Dime. Que nos coles moitas veces traballaba facendo menús para os coles. Ajá. Era dos peixes que tiñan mellor aceptación por o tema das espiñas, non? Ah, podemos falar tamén un pouco de tal, pero non me contes. Ahora sí, quero que me contes, pero non me contestache. Gusta a raya ou non? Gusta a raya. Ah, vale. A mí gusta o peixe todo, eh. Vale, sí. A min é unha cousa que ademais que se pode facer de moitas formas. Aquí en Galicia sí que é certo que se fai a raya, pois o míticamente en caldeirada como vamos facer hoxe. Para min, unha das mellores formas de facelo. Pero, por exemplo, en Francia, faise con unha manteiga negra, que se lle chama un tipo de salsa que fan eles. Podes tomar fritida no sur, comese moito, rollo como o cazón en adobo, que xa fixemos algunha vez tamén por aquí. Bueno, hai unha serie de fórmulas tamén para facer tal. Pero directamente hai xente que lle quita a pele, xente que non lle quita, xente que fai taquiños, hai moitas formas de traballar tamén con ela. Pero para min, unha das cousas máis interesantes da raya, vale, é xustamente o que estaba a dicir, agora que creo que me complimentes, Lidia, que é que non ten espiñas. Por sabedes, Bueno, sabedes, hai moita xente que sí, porque veo os tachebodos de fai moito tempo, e xa nos coñecemos de todo, pero hai xente que está conectada. Eu traxei unha espiña de pequeno, vale? Unha espiña que traguei, ademais, por culpa da miña nai, que me dixo, non me deixaba deixar tal, e dixo, traga, traga, a ver se tes o que tes que ter, eu que son tonto do cu, vale? Traguei. Bueno, pois fui para o hospital, e tive moitísimo tempo unha teima espectacular co tema das espiñas. É dicir, tardei moito tempo en tomar pescado outra vez, vale? Tomar peixe, pero moito tempo, digo en serio, anos, e cando volvín a comer peixe, pasábame unha cousa. Metía, tragaba, tal, e cando pasaban dous, tres minutos, como que tiña algo aí. O sea, é unha historia, pero totalmente de venao. Pero iso é moi frecuente, eh? Como decir, que frecuente? A mí, moitas persoas adultas en consulta, pues, hai que non comen certos alimentos dende a infancia por algunha experiencia co peixe, é moi habitual. Para, que non son raro. No. ¡Ah! Eu pensaba que era máis rariño que un dente de allo. No, bueno, o sea, que ser raro tampouco é malo, eh? Eu son das que di que ser raro é bo, non? Hoxendía son todos iguales. Depende o raro. No, si, sí, iguais non, pero raro non é unha palabra que me encante. Diferente. Diferente, sí. Vale, único, diferente. Único. Único moito mellor, pero vale, eso, bueno, eso gusta nos escoitar. É único, é especial, pero tampouco sei, hai moita xente que coñecer. Bueno, pois entonces a teima esa parece ser que non é só miña, que as espiñas escoitatela. No, nada. E que pasa co rapaces e as espiñas? Temos que ter moito cuidado, hai que seguir dando peixe e tal. Escolles de alguna maneira, non sei, pasa algunha historia na túa consulta, algunha historia co peixe e co rapaces? Sí, sobre todo, hai unha etapa que fíxate que a maior parte da xente non coñece, que normalmente cando empezan en educación infantil, que teñen 3 anos, entre 3 ou 6 anos, empezan a rexeitar algúns alimentos, empezan a volverse selectivos comendo. Ben, sí, que é verdade. Isto non, isto sí, isto non. Pasa a mí pásame moito, ou veixo moito, os sobrillos e tal, cas cousas verdes, co peixe. Vale, isto, estou a falar, e interésame sacarlle un pouco, tiralle da lingua, porque sabe moito, e porque na casa pásanos a todos, verdad? Que cando hai rapaciños por aí, pásanos eso. Entón, contanos. Pois nesta etapa, normalmente rexeitan verduras, froitas e o peixe. Son os tres grupos de alimentos que empezan a rexeitar. É como se se volvesen desconfiados ca comida, non? Que como, a ver que hai por aquí polo medio, non? Sí, si o sea, hai anacos de cousas... Están descubrindo, non? Historias desas. Sigue falando que vou a limpar isto. Claro, a moitas familias lle pilla por sorpresa, porque claro, o meu fillo comía perfectamente, de repente non quere comer peixe, de repente non quere comer verduras, non? E moitas persoas pensan que é un problema do seu fillo, da súa filla. ¿No? Non saben, non coñecen que hai unha etapa moi común que pasan a maioría de nenos e nenas a estas idades que empezan a rexeitar cousas. Por iso que, paciencia, non empecemos a obrigar a comer. Xa falamos máis dunha vez das obrigas, non nos interesa nada do obrigar. Porque nada. Acabamos creando un problema onde simplemente había unha etapa evolutiva. Onde non hai, isto vai para a miña nai, vale? Que me obligaxe a tragar unha espiña, que me dixeche a ver se tes o que tes que ter, e xa vin, xa xa viches que era tonto de todo, e que a traguei. E por culpa túa tiven unha infancia
infancia truncada co peixe. Non llévate esa culpa a túa nai. Mira, as nais xa temos culpa constante todo o día. Non llévate esa culpa a túa nai, que seguro que fixo que a mellor da intención. Bueno, non acertou, bueno, pero non sempre acertamos. Mira como estou cortando esta pataca. Mira, a min, gústame así. Recórdame un pouco tal. Un poquinho un pouco máis grande tamén pode ser, non pasa nada. Pero gústame que sean uns cachelazos así grandes. Esta que é un pouco grandocha, vou a meter así e así. Pero isto é moito da casa. Hai unha cousa que en Galicia, igual que allá, é algo que é mítico e que tal, é comer pataca cocida, verdad? En plan, é como, canta xente come é fritida tamén, pero como é como unha gornición que é imposible que non este nos nosos tal. Digo, logo non podes comer uns tirabeques, só un galego, un tirabeque, para agora mesmo, sei que, pero na miña casa, meu pai, era, por exemplo, se non había patacas 4 días de semana, parecía que faltaba algo. Claro, pero bueno, normalmente a xente aquí ten patacas na casa, non? Ao final, utilizamos o produto que temos, para que imos mercar outra cousa se temos as patacas da casa e aproveitamos, non? Como quen ten a carne da casa, ao final come carne con máis frecuencia. O importante non é que comamos patacas ou non comelas, sino que non só patacas, é dicir, que esa guarnición teña tamén verduras, é dicir, non excluinte. Vale, xa, perfecto. Pero entonces o que facemos é comer menos cantidade de patacas tamén, non? A mí, máis que dicir menos... O equilibrio! Non me gusta dicir menos, dicir máis verduras, se tomo máis verduras xa tomo menos pataca. Bueno, non ser, falar en negativo, porque psicolóxicamente, se falamos negativo, non nos fan caso. Eso é verdade, pero se eres trajón como a min, flipas. Cóllame un par de follas de loureiro, vale? Empezamos a facer cousas que hai xente que non lle meterá, hai xente na casa, pero non se xa destalibanes, eh? Non me fagades os dos valencias cas paellas que se non leva isto, non leva tal. Cuidado, eu boto lle loureiro a miña historia con raya. Que pasa? Voto lle pues, para os puristas da caldeirada, non? Sí, hai algún que dirá, pero sí que leva, ten que leválo, é un sabor ben galego. Bueno, pois pues eu voto lle, vale? De primeiras. E xa que está a piques de ferver, pides como está tal, vou metendo esas pataquiñas, pouquichiño a pouco. Vamos meter tamén un pouco de sal. Acordádevos que despois isto cocerá son uns 10, 15 minutos por este toucho que teño aquí de pataquiñas, pero despois tamén hai que botar a raya que vamos a falar tamén un pouco dela, que ten moitísimas curiosidades. Pero, pois pues eso, que non obriguemos a ninguén a comer nada, que fagamos as cousas ben tranquilamente, mira como cheira xa ese loureiro. Tampouco lle deixamos de ofrecer, eh? Quero dicir, pode ser que non queiran, pero non deixamos de ofrecer raya, non deixamos de comer raya na súa presenza, non? Pero non obrigamos. Non obrigamos, perfecto. Sí. Non, o revés, é moito mellor que comamos esa raya, que comamos estar xunto con eles, non? Claro. Que tal, vale. Deixame coller un poquichiño, deixo isto xa por aquí, que está sucio, ven aquí este pouquichinho de sal, despois probamos, acordádevos, hai moita xente que me di, estáste pasando co sal, mira, aquí hai 2-3 litros de auja, se non metes un pouco de sal, despois aí non vai, vai coller a pataca, a súa, despois probamos, a ver se precisa un pouco máis, sempre digo, truquiño para a xente, ten que tirar un pouquiño a saborosa xa a auga, vale, que non este sosa de todo, pero que non este tirando a salgada, simplemente que xa teña ese toque para que se vaya xa cocendo, vale, agora, que temos esta pataquiña, que teña que estar aquí uns 10 minutinhos, máis ou menos, vale, antes da raya, vou facer unha cousa. Cólleme, por favor, esa cebola que vou a meter tamén aquí e vou metendo unha historia ben bonita que un pouco de aceite. Imos facer tamén a allada. Mira, vale, eu a allada é unha cousa que che quería comentar que falan un pouco, pois, a nivel tradicional, que falamos antes que os galegos non tomaban prácticamente ninguna especie, non? En plan, fai 20 anos eu creo que non existía o curry, vale, nun supermercado por aquí. Digo en serio, o que foi evolucionando o tema da comida, do comercio internacional e tal, e que de, pues, das redes, coñecer moitas máis cousas, foi estas cousas que chegaron, pues, gran masalas, o que se tajín, pues, o kimchi, bueno, un montón de historias, agora que está moi de moda a xiracha e tal, salsas, sobre todo especias e diferentes sabores, que parece a min que están a nutrir tamén a nosa cociña, que é unha cociña excelente, unha cociña tradicional como esta, sabemos que, por exemplo, en Porto Novo hai a festa da raya, vale, que se come en Porto Novo, cómese. En empanada, que está increíble, fritida, en caldeirada, torrada, o sea, da un pouco igual. Vamos a meter unha pouquiña de cebola que eu esto directamente a quen lle guste despois, que así que a metón, pero eu encántame meter así e metela aí dentro xunto con esa tal para darlle sabor tamén a toda esta historia. Así que isto vai para aí. Vale, eu non a como despois, vale? Non a como, pero ese caldiño que vos dixen que iba collendo, sí que me gusta telo. De feito, para a xente que ten que comer sin sal, ¿sí? Ese botarlle a cebola al loureiro xa lle dá un sabor a pataca. Acorda, mira, é que non dou puntadas en fío. Eu que non sei por que fago as cousas e ao final tal, vale. Deixame un segundiño, xa, poñerlle. Ben de lume aí, e cando digo ben, é pequeniño, así que non me entendades mal, porque imos empezar a confeitar ese allo, vale? Unha das cousas máis importantes, e que falamos moitísimas veces do allo, é
que no se puede queimar, ¿vale? Entón, o que vamos a facer nós agora, colleme aqueles alliños, e vou facendo unha historia, que vou limpando neles. Se queres limpar algún, sí, tes unha puntiña por aí, pois tamén podes axudar, que non pasaría nada. Vale, neste caso, non creo que me machaquen, creo que estén bastante bonitos. Pois non teño. Pois se non tes, non pasa nada. Vale, perfecto. E o máis importante para min, neste caso, cando estamos a tal, é que ese allo, como te estaba a contar, se vaya facendo moi pouquiño a pouco. Vale, ten que levar ben de allo, vale, neste caso, porque senón non sería unha allada, pero eu non son de meter moito lume a ese aceite, ou ao revés. Hago o que facían, pois moitas veces nun escabeche, confeitar un pouco todo ese produto. Como facemos? Con unha temperatura máis pequena e que vaya collendo ben de sabor. Porque ademais, así, de non queimar o allo e non estragalo nunca, cando botamos ese pemento en pó, ben, non colle tampouco ese amarguexo. E como che dicía, unha allada en Galicia é como dicirlle curry a un indio. Por que? Unha verdura está boa con allada. Unha tal, baixamos un poquichinho o lume e que este aí. Vale, tres allos, vamos a seguir metendo un pouco máis de allo. Unha, eu que sei, un pescado, unha carne ao caldeiro, que lle botas? Unha allada. A mí encantame. Bueno, igualmente, mellor tamén a nivel nutricional non queimar o aceite, que sí que está ben baixar a temperatura. Porque ademais, despois é o que imos a comer, o sea, non é a base para facer o plato. Exactamente. Ademais, eso, home, ti cando despois escorres un pouco esta auga, e lle botas a sangre do galego que din por aí, esa allada por riba, con ese toque que vai a levar agora, que vas flipar unha cousa, que isto igual non che gusta, pero nin che vou preguntar. Vamos botarlle un pouco da graxa do intestino delgado do cocho, que é o unto. Que esta historia que está aquí. Xente, que hai xente por aquí que non é galega, que nos está vendo, que tamén tal, primeiro porque isto emítese en Venezuela, por todas partes, Argentina, tal, sei que, pero, sobre todo, porque hai xente tamén aquí en Galicia que non está afeito a traballar con unto, porque xa non é o máis tal. De feito, mira, deste está blanquiño, o unto, normalmente, enrólase a graxa do intestino do cocho, enrólase, sálase, afúmase, e normalmente queda pois así, amarillinho. Eu, mirade, para que traballemos con el, pon isto por aí, veña, isto xa por aí, para que traballemos un pouco con el, que é maravilloso, vale? Podes facer, na miña casa sempre se fixo unha cousa tal que así, colles un chisquiño que non leve tal, así, non vou levar moito, e faise isto, mira, unha boliña, como parece plastilina. Ves como a graxa vai me deixando na mão ese brillo? Vale, pois isto creo que confite tamén neste aceitiño. Primeiro truco dun tipo que sabe facer a allada. E non é por min, é porque eu escoito e pregunto moito. Así que isto, importantísimo. Un pouquichinho máis. Vas de botar despois a allada aquí ou é a única, o unto aquí ou é o único? Aí, vale. Aí. E vou, vale, o sobrante dentro de 5 ou 10 minutos vou quitar. Vale. Simplemente creo que aromatice exactamente, vale, igual que ese allo un pouco eso. Que che parece? No, pareceme estupendo porque xustamente o unto dá moito sabor e aínda que o tipo de graxa non é a máis indicada, ao final estamos empregando unha pequenísima cantidade, vale, predomina o aceite de oliva. Exactamente, totalmente predomina o aceite de oliva. Quitar, o sea que... Eso, e ímolo quitar 100%. E ademais eu simplemente creo que aromatizo un pouco, exactamente igual o allo. Neste caso, por que é bonito o tema do allo, confitalo e facelo desta maneira? Pois porque o allo despois tamén o vas comer, porque cando, a min, se algo me molesta é coller unha allada que o allo este demasiado crocante ou tal, ou xa de feito que non che guste comelo. Deixa sabor e tal, no aceitiño, pero eu quero coller ese allo para min. Polo tanto, o que facemos nós é agora coller así, en toradiñas, non moi finas, porque senón tamén collen o aceite, pin, e xa están totalmente afeitos, facemos o seguinte, aquí baixo o lume, e xo sabes que está empezando a esas pequenas burbulliñas, xa verás, dous minutos, que vai collendo un pouco de sabor do unto, e eu, como vos dicía, un segundo truco, apunta aí, lambón, que isto sexa gordiño, vale, unhas talladiñas así bonitas, non moi finas, porque senón, na máis chegan o contacto co aceite, nós que non temos máis cun lume, porque temos unha cociña superprofesional, vale, no que, home, gustaríame dicir, Manolo, ou Star, dalle aí, ponme isto a 25 grados, pero isto non existe, teño que estar eu como, a ver como ferve ese unto, vale, pois xa sei como está, vale, así que eu, que non me acabaxe de responder,
As túas comidas tradicionais favoritas. O caldo é a preferida, eh? Vale. Que máis? Pero un pouco máis. O caldo tamén para min, sabes que facía? Cando chegaba de salir, cando saía, era por aqueles tempos. Sí? Vale, xa non sais ou que? Bueno, sabes o que pasa que recollo cedo. Ah, amigo, eso pasa as nais e tal, home. É o corpo, que non me o de antes. O último intento fai pouco, ás 10:30 xa estaba tirando para casa. Rínse de min por eso, eh? Teño batería baixa. Home, tamén che digo, as 10:30 non me digas, non me contes. Vale, pero dalle, dalle. Pero sempre fun así, eh? Incluso nos tempos máis nova, era a primeira sempre marchar, dicir, chego un punto e mira, eu estou mellor na cama, sabes? Mira, queda aquí, vou dormir, sabes? E cando chegaba a casa, estaba esa pota aí, o caldo, que, por certo, non está ben feito deixar o caldo a temperatura ambiente, pero bueno. Bueno, pero bueno, a nutricionista non foi todo ben, non é a policía, que xa mo preguntaste. Na miña casa, ainda non había unha nutricionista daquela, entón chegaba, chegas cansa, que che dón espés, queres dormir, pero ves aí a pota do caldiño, e tomar ese caldiño quente antes de dormir era... Outra cousa, eu falaba de que miña nai facía unha caldeirada espectacular, que a miña sogra, o mellor caldo tamén é o da miña nai. Veis? Aí miña sogra non compites. Non, María. Maruja, gana, gana nese caldo. Mira, unha cousa, rapidamente. Cando temos problemas coa temperatura do aceite, coa algunha historia que vemos que non nos tal, podemos facer o seguinte. Eso xa sei que está ruxindo, esas tixolas collen calor, verdad? Deixamos, apagamos e sigue bailando ese allo sen ningún problema. Deixame un segundinho, por favor, porque vou coller unha cousa. Para que vexas que non son un tipo de palabra, ese unto vai fora xa. Mira o que está, mira. Botamos unha boliña ben bonita, verdad que sí? Pois o que fago agora é, mirade, isto, que xa roeu, que xa está medio tostado, que está tal, xa soltou a súa sustancia, o que eu quería, fora. Mira ti. Abur, yogur, non é máis que iso, pero ese aceite xa ten toque de unto. E iso vai ser moi noso. Vale, non llevo a dar máis lume a isto, vai quedar tal, isto está aquí, así que, por favor, colleme. Mira, chícharos, para aquí, porque van ir de contado, xunto, con esa raya, e por favor, trae má raya, déxame por aí, por favor, aquí. Sí, a taboa. A taboa do peixe. Veña que nos vamos, esa pataquiña xa empeza a estar a cocida, e agora, curiosidades, vou che deixar un pouquinho tal, porque tal, primeiro, da familia dos tiburós. Ah, non sabía. Sí, señorita. Da familia dos tiburós. Aquí a tedes, ben chula. Unha raya que neste caso hai nas mosaico e tal. Pois hai creo que 549 clases de raya. E isto non é unha manta, vale? É unha raya. Vale? É importante saber que teñen... Pois non teñen vexiga natatoria, polo tanto, unha das cousas tamén, teñen certas peculiaridades, porque moitas veces a xente, cando non está moi fresca, cando falamos de fresca non está un día para outro, que pasa? Que ule un pouco amoníaco. Por qué? Porque non ten aparato excretor. E o non ter aparato excretor mexa pola pel, algo parecido, vale? Sí, sí, a urea empeza a dar. Polo tanto, cando non está fresca, fresca de todo, que esta cheira a mar, que mete medo, porque esta é donte, xa vos digo agora, fresca, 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 bonita, e o que vou facer eu é cachiños, ben chulos, é unha cousa, parte de enriba, parte de embaixo, vale? Normalmente, dous filetes, por favor, mirade aquí, un filete sempre, máis grosso, vale? No que vemos, pois, a parte de arriba, por este tipo de pel que o sabemos, é un filete un pouco tal, e ese cartílago do que falamos, aí o tedes, por aí está. Así que non pensedes que hai unha espiña, aquí non mentimos, non facemos nada. Temos esta historia así e o que fago eu é o seguinte. Collo un coitelo que corte ben e fago unhas racións, unhas toradas destas chulas que metan medo, así. Isto, oi, pois macho, podo facer esta e vou facendo, mirade, por favor, aquí, esa parte sonrosadinha, esa historia, esas láminas que vai facendo. Isto é unha auténtica maravilla. Collemos por aí, imos salgar un pouco, vale? Que sexan grandes, cuidado, porque cando facemos cousas moi pequenas tamén na hora da cocción despois, de feito, vanse nos esmarchuar todas, en plan como soltar. Eso non nos interesa absolutamente nada. Así que, por favor, cachiños interesantes, ben bonitos, este vai así, este último, e temos a raya xa lambida. Aí o tes. Vale, limpamos este coitelo, temos esa llada, que xa lle quitamos ese pouquiño de temperatura, e agora o que facemos é, directamente, isto é un chisco de vinagre, que sempre teño por aquí, vale, para acabar con esa historia. Mirade, aínda parece que quere facer un plim, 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 plum, pois metemos de contado esa historia, baixamos a última parte de temperatura, sempre primeiro un simple toquetazo, vale, hai moita xente que dirá, pero por que non move e tal? Nada, un simple historiete. Así, ese aceite, xa sei, que non está pa queimar, que non vai tocar absolutamente nada,
Poñemos isto por aí, é un toque de vinagre que, por certo, se alguna xente di que non o quer, que tal, mira, mira como cortamos a temperatura. Pouco máis, aí a temos. Importante agora, que vaya collendo sabor, que vaya collendo sabor, en este caso, tan sinxelo como se queremos que non nos gusta o allo ou non nos gusta o pemento, incluso podemos decantala. E que vayan os pousos dese pemento en pó para baixo e coller só o de arriba. Pero isto aquí agora é auténtica maravilla, mirade. Vaya cousa tan sinxela para acompañar absolutamente todo. Aquí, con esa pataca xa no seu sitio, o que facemos nós é o seguinte, mirade, chícharos pa dentro, que vayan cocendo, conxelados, maravilloso, cando non temos frescos, traballamos con este producto, que para min é un 10. Subimos un pouquichiño esta historia, e aquí, sal, paz e despois gloria, como di miña nai. Así xo digo. Para que a xente que está cuidando a alimentación moitas veces deixa de botar allada por pensar que ten moita graxa, pero ao final é a cantidad que lle botamos. É dicir, evidentemente, unha culleradinha por riba xa está, non teño que inundar. Nutriconsello, en lugar de botar na bandeixa todo por enriba allada, pois que cada quen bote no seu prato un par de culleradiñas sin problema, o que ao final é aceite de oliva e allo, non levan mal ningún. Hai que escoitar a Lidia! Por lo menos apoia estas historias que falamos. Seguimos empregando allada, seguimos empregando as nosas receitas máis tradicionais. Neste caso, de Porto Novo, das Rías Baixas, dame igual, da túa casa, fai a túa allada cunha boda tal, con un produto como este que é maravilloso. Acordadevos, agora, para min, según o grosor, 8 minutos e un pouco de repouso, isto vai a estar sí ou sí. Imos poñéndoa por aí, vale? Que este ben, afoda, este cacho vai ser para min. O bocato do chef, como lle din por aí. Así que nós deixamos toda esta historia por aquí que se vaya cocendo pouquichiño, despois escorremos esa auga con pel, que xa lle quitaremos, pero como que lle das a pel? A pel non hai que comela, pero quítase despois. E nada, chisquilichasqui, allada por riba, estamos lambendo, veña! Hoxe cociñamos caldeirada de raya. Comezamos pelando e cortando as patacas para cocer nunha tarteira con auga, sal e unhas follas de loureiro. De seguido, engadimos a cebola cortada en cuarteiróns e deixamos cociñar uns 10-15 minutos. Mentres, poñemos unha tixola a lume medio, engadimos aceite, un anaco de unto para aromatizar, que logo quitaremos e os dentes de allo ata que confiten ben para sacar do lume e botar o pemento doce e un chisco de vinagre. Collemos a nosa raya para cortala en anacos e incorporala á tarteira xunto aos chícharos, un chisco de sal e cocer o conxunto 8 minutos máis. Só queda empratar a raya coas patacas os chícharos que regaremos coa nosa allada e a papar! ¡Veña que vou! ¡Ai, Dios mío! Xa me estabas tardando. ¡Ai, claro, tardando! Vaya raya que fixemos hoxe, Raya en caldeirada. Unha simple receita espectacular, tradicional, Dalí, polo sur de Galicia, pero con tanta cousa, con tanta historia. Mira como bule a comer xa. Unha allada bonita, unha pataca cocida e unha raya que este así, no seu punto, nin pa ti nin pa min, cocida perfecta con todos os sabores do loureiro e do noso mar. Sabores! Os platos de sempre. Destache bo. Aburiño! Aburiño!